moi boas a todos. O máis importante desta visita de hoxe é que estaba comentando antes con Jaco durante a mesma é recordarvos que esta é a única obra de vivendas a estrear en Cangas, pero sobre todo, e o que fomos hoxe a observar é o avance da obra, xa para entregar nuns mesiños. O máis importante é o que xa coñecedes, o conxunto de obra nova e todas as calidades que ten a vivenda. Aerotermia central, fachada ventilada de pedra, garaxe en planta baixa brutal, rocho de 15 metros cuadrados. Precio, por debaixo de 160.000 euros, vivendas de 3 dormitorios e 2 baños de máis de 90 metros cuadrados. Mesmo precio ou máis baixo cos de segunda man. Máis información xa sabedes, en lares.gal. Deica.